que bonito quedou, non? Que luxo. Guau! Gustouche? Me encantou, que bonito. Que luxo. Que bonito. Que luxo esta peña. E dicía eu pola tarde no ensayo que eu, de alguma maneira, nesta época de Land Rover, queremos recuperar, pois, esa xente que, bueno, tú saberás lo que tú eres da aldea como a min, que o día da festa, ou sin ser festa, se puñían na mesa da cociña e arrancaban a cantar. A cantar. Aparte, eu sempre penso, a gastronomía galega, imagínate un cocido, non? Que tardas 3 días en facelo. Logo non te vas a pear da mesa tan pronto acabas de comer. Tens que botar aí hasta a hora da cea xa, non? Sí, sí. E Pero iso acorda, a fose xente perdendo de antes, sobre todo, poñerse a cantar, pero sin... na sobremesa. E xente que cantaba. Meu pai lle gustaba moito Cantaba ben. cantar, arrancar a cantar. Meu Era pai- unha maneira de dicir, acabamos de comer, tomamos o café, ou mellor tomo un licor de café, e era a maneira de dicir, non hai presa, non pasa nada, non pasa nada. O traballo fíxose pola mañá, o traballo vaise volver a facer, pero non pasa nada. Eu daba a sensación de que non había presa que hai agora, de que hai que facer todo, hai que facer... Hai como urxencia, hai urxencia constantemente cando, dicía o pobre de Pau Donés, urxente vivir. Efectivamente. E daquela vivían, non? Senta, Luís. É xusto o contrario disto que lle chaman o fast food, non? O comida Sí, rápida. sí, sí. Servoche algo que é unha merda, cobroche pouco, pero lisca. Pero será tamén agora porque hai os móviles, están os móviles na mesa. Tú dicías antes que xa tes netos. Teño un e ven outro de camiño. Entón, xa eres unha persona maior, Son maior. Son maior. Pero estás ben, Ti tampouco estás estás mal. ben, estás Ti ben. tampouco estás mal. Tú eres das personas que di a idade ou non? Sí, non me importa. A mí tampouco me importa, pero prefiero non dicila. Quero decir, entendes que che digo? Non me... Quer decir, non pasa nada, pero... Non se pode evitarlo. Claro, pode evitarlo. Non, eu teño... Pero terás netas moi noviños. Sí, o Roy, que e ven outro de camiño, que agora faltan uns Antes unha días. vai vir outro. Víctor. Roy e ben Víctor dentro de 15 días. Pero canto ten, Roy canto ten. Roy ten camiño dos 14 meses. Pa ainda non lle das paga, ni nada deso. De momento, non. Pero xa é como se lla dera, Entendo que todo aquilo que dicen os avós e as avós que se lle queren máis aos netos que os fillos é mentira, non? Esa era unha patrañada que había que se inventou. Eu, podome emocionar con isto, pero eu voto máis dunha semana sen velo e voto moito de menos. Moito de menos. E ten, pois eso, 14 meses. Bueno, falábamolo antes no... Falábamolo antes no camerino, o de, claro, para que os avós e as avós vexan os netos, de alguma maneira os pais e as nais teñen que leválos. Parece que é así, non? Vámoslo levar para que vexa o avó ou para que o avó vexa o neto. Eu, cando era pequeno, levábame continuamente a ver a meus avós que non vivían na casa e naide me preguntaba se me apetecía que quería ir ou non. Igual tiña outras movidas ali, pero non, usted vai ali porque é o normal. Usted ten que ir ali a ver a seu avó, os seus avós. Eu recordo, cada vez que ia a casa, a visita á brigada era meu avó Venceslao. E acórdome... Pero isto me hecho de pequeno xa. Sí, pero despois xa formaba parte da túa vida, era algo aprendido e tiña que ser así, e ti querías que fose así. Eu acórdome con meu avó tiña un pedrolo enorme diante da porta da casa e sentábamos ali a falar o mesmo que xa falábamos sempre. Pero houve unha historia moi bonita. Acabas de decir, Sí, falábamos o porque mesmo. agora parece ser que cada vez que falas tens que decir algo moi interesante e unha gran sabiduría e un gran conocimiento e un tal, pero non, antes falábase o que xa estaba falado. Pois mira, unha vez, unha desas épocas da vida moi estresadas e tal, e falamos o mesmo que xa faláramos outras veces. Que se Coruña, cando ele era rapaz, houbera unha enchente de auga que cruzara de lado a lado Coruña, que se encherá a plaza de Pontevedra da Area, non sei que, non sei canto, eu contestei de sempre. Cando estábamos acabando a conversa, díxome: Netiño, templanza, É dicir, falando mesmo de sempre, ele notaba que eu non estaba ben. Sabes? O sea, o de falar non era por falar desas cousas, senón para saber como estabas. Efectivamente. Sorprendeume porque non lle contei nada da miña vida, estrés, vas ali para disfrutar do tempo con él, non para outra cousa. É que tú, claro, os teus fillos que idade ten a túa? Nos temos unha enchente. Nós, porque sodes varios. En total, pero as pequenas teñen 19 e 21. Vale. Que a mí pasou unha cousa moi curiosa, a miña filla ten 15, eu cando era pequeno, cando era un chaval, eu pensei que meu pai e miña nai, que non se enteraban de nada, que eu era listísimo e que non tiñan nin idea de nada. Pensaba eu. E agora, que teño unha filla de 15 anos, doume conta, porque eu vexo a 200 metros e xa sei se está ben ou mal a 200 metros solo con vela. E iso pasaría igual con os nosos pais.
E o que acabas de dicir tú é eso, sabían como estábamos, falando, simplemente falando. Falando con eles. Queres falar con unha amiga? Porque coincide que estás tú aquí, que tes certa sabiduría. O que era, foi alcalde, foi teu avó ou foi teu pai? Foi meu avó. Teu avó foi alcalde de Río Torto. Sí, é meu... Canto cobraría naquela, Nada, me parece que traballando como un desgraciado. Non, algo cobraría. E ca democracia, porque ele tocou o tempo de Franco, meu pai presentouse de concelleiro por o partido da oposición del, non? E un día, eran unhas... ele xa non era alcalde, eran unhas eleccións municipais, e meu pai tiña... Acordaste aquelas citrolas con caixa? As que tiñan caixa de reparto. As citrolas. As citrolas. As Citroën. A citrola? Citrolas chamamos, non, sí, a Citroën. A Citroën, aquela... Unha furgoneta? Sí, aquela que tiña caixa, que era como dous cabalos por diante. Eu que sei, tú és moi vello, Luís, eu non me acordo desas movidas. Dime unha Citroën. Unha Citroën. Unha furgoneta. Pois meu pai debeu ver algunha película americana, entón encheuna todo de cartéis de Pero bota. porque tiñan bar. Sí, tiñamos, entre outras cousas, sí. Entón, encheuna toda de cartéis, vota por Ángel Iglesia, non sei que, non sei canto, non? E cruzáronse ao lado da casa, meu avó subindo no 600, meu pai baixando na furgoneta, e pararon ao lado do outro, sabes que aquelas Citroën tiñan a ventanilla levantada... Vou saber se non sei de que Citroën me estás falando. Non tiñan a ventá, erguías así e quedaba arriba atrancada, non? Entón, meu pai subiu a ventá, baixou a ventanilla meu avó e dixolle meu avó: moito se viaxa. E dixolle meu pai: gasto do meu. E cada un tirou para o seu lado. Bravo. Dous vaqueros. A min contácheme unha buenísima de teu avó, do alcalde, que lle pasara unha vez con que lle quería dar cartos, esa buenísima. Se podes contar, ou... Claro que lle sacou unha escopeta, me cago. Non foi así. Sí, efectivamente, sí. Quería o sobornar. Sí, bueno, daquela había poucos coches. Eu son vello, xa me acordo algo deso. Pero había poucos coches, entón meu avó tiña coche, cada vez que ia a Lugo, Río Torto Lugo hai 50 e pico kilómetros, non? Daquela eran 8 horas. Por aí, non? Esquivando os pedrolos do camiño. Entón sempre levaba recados da xente, se vai a Lugo, a ver se me pode facer isto. De paso que vas. Efectivamente. Entón un paisano encargoulle que lle fixera algo non sei, facenda ou algo así. Algún papel. Meu avó fixo e tal, e volveu ao cabo duns días, veu o paisano por ali e dixo: bueno, tenme que cobrar polo viaxe. Xe, que che vou cobrar? Dixo: tenme que cobrar. Dixo: non che cobro nada, non lle cobro a ninguén, porque che vou cobrar a ti. Ten que... Tipo insistindo, era moi pesado. Meu avó que non. Bueno, pasaron 2 ou 3 días, e apareceu... Sendo alcalde. Sendo alcalde, sí. E apareceulle con 2 perdices, o paisano, non? Entón, meu avó, que era moi pacífico, dixo: non che dixen que non quería nada, volve cas perdices para aló. E o tipo pesado, dixo meu avó: espera un momentiño. Foi dentro, botou a escopeta e dixo: baste ou botote? E o tipo marchou, cando mo contou, dixo: pero, avó, que barbaridade é esa? Dixo: non o fixen por el, fixeno por min. Porque se aquel día collo as perdices ou collo os cartos en necesitalo, un día que os necesite, iba os pillar tamén. E entón xa estaba perdido por o resto da vida, non? Cabrón, para non caer na tentación. Sí, porque diría, se lle saquei a escopeta por 2 perdices... Eu son novo, pero eu acordo por ali nas aldeas que chamábaselle, iban a arreglar o subsidio. O subsidio chamábase a pensión. Sí. Vai a arreglar o subsidio a Lugo. Non cobraba, xa estás, cobrando tanto. Bueno, non sei que faría. Eso era no que traballaba meu pai. Meu pai era secretario da Cámara Agraria, antigua Hermandad de Labradores e Ganaderos. E non traballaba nada por detrás? No, era tipo... Como debe ser? Eu non sabía canto lle querían ata que morreu. Sí, veu xente ali... Pero morreu en moito tempo xa, teu pai, non? Como? Teu pai morreu en moito tempo? Sí, xa hai anos, sí. E veu unha vez unha rapaza que non me acordaba dela, a verdade, dixo: na miña casa teu pai era Deus. Dixo: bueno, xa sería menos, dixo. Entón explicoume que eran 3 persoas na casa a pagar o censo, supoñelles moitos cartos, a casa non iría ben naquel momento, e os meses que non podían poñíanlle os cartos meu pai. Dixo: porque o día de mañá vades ter 3 xubilacións. Tuveron 3 xubilacións na casa, xa tuveron cartos, e, bueno, foi ben a casa, entón, tamén tiñamos banco. Foronlle meter os cartos ao banco e meu pai... Eres alcalde, tiñades bar, tiñades banco... Éramos... E todo legal, me estás contando? Todo legal. Maravilla. Era o Río Torto estás falando dos 50 ou que? Bueno. Antes. Non, digo de teu avó, de cando era alcalde teu avó.
Sí, 60. meu avó foi alcalde hasta a democracia que non se quixo Bueno, volver pero nos anos 60, non? Por aí. Sí, 60, sí, 50 e pico, 60. Sí. Vamos a chamar a outra rapaza, vale? Que nos ven falar cousas ben interesantes. Un aplauso, por favor, para Patricia Pérez. Que tal, Patricia? Ai, Conocías a Luís ou non? non, bueno, personalmente non, Luís. Você nunca coincidiredes? Vouche contar unha cousa con certa vergonza. Ah, por favor. Oh, son cántame. A ver. Estaba en maquillaxe, poden dicir as rapazas de maquillaxe, Sí. pero esta é Patricia. Sí. E dinme, sí. Non, sabes por qué? Porque cando nos presentaron antes no corredor, Ah, a min parece que está moito máis nova aínda. Sí, vai para atrás, vai para atrás. Entón non a Bueno, de recoñecín. cabeza tamén, vai para vai para atrás. sí, sí, sí. Non a recoñecín, así que Bueno, desculpa. a ver, moitas gracias, Luís. Sí, desculpa. A ver, eu me cuido. Me Cuídase. cuido, sí, Sí. cuídome. Bueno, él tamén, Sobre, él tamén. claro, por eso quería falar. El vai para 70 anos, mira como De está, verdad, ¿sí? Vas No. para 70, vas, Bueno, non irás esperemos ahora. que para Irei. 70. Non irás ahora, pero Xa me vas. falta menos que para 50. No, queremos aproveitar que Claro. como parece que quere chover, Sí. Parece Sí, que quere chover. E non foi porque un poquinho. cantase eu. e parece Non. parece porque fixo frío a fin de semana. Moito A fin de frío. semana fixo frío. E Patricia presume, creo que ben presumido, de coñecer cousas naturales para estar mellor para os resfriados e tal. Sí. Iba a dicir como tiñan nosos avós ao mellor cando tomaban Eso é. aquelas Sopas de A sopa, cabalo o cansado. caldo. Sopa volante. Sopa de que era? De burro cansado? Creo que era... Que se nos facía chamamos na túa casa? Cabalo cansado. De todo, Miña porque tiñan banco, ayuntamiento, Verdade, tiñan bar, tiñan as de todo ali. verdade. No, Ali ti non facíase de podes todo. como exemplo. Vou preguntar ao mellor ao público. A mí, Pero, do que máis me chamou a atención na miña vida Sí. era un veciño que era unha persona maior, chamábase, que yo vi unha vez, Pepe de Milhomes, lle chamaban, sí. chamabanlle de Milhomes e era pequeniño, pero non pasa nada, tomaba un vaso de ponche, Sí, sí, ponche, sí, sí. cun ovo crudo dentro. Sí, eso é un remedio de Remexía toda a vida. todo e tomaba e dicía que lle facía ben, non lle fixo nada na vida, pero a él gustáballe e Sí. tomaba. Bueno, pero a ver, o alcohol non hai que beber ni moitísimo menos, pero sí que é verdade que quenta o corpo. Dependendo de onde estés, o mellor está ben. De feito, o viño... Dime algo que che convenza a ti para cando estás así. Non sei como describirlo. A ver. Tú notas a veces que estás de noite que estás... Ui, sabes como dicen os galegos? Sí. Creo que estou enfermando. O sea, xa Claro, están poñéndose mal. claro. Antes Por si de, acaso. o A galego ver. antes de estar mal. Ui, creo que xa vou enfermar. Claro, aquí Non sei. temos moitísimas plantas e moitísimo cultura, porque é unha terra moi Sí. fría, é moi húmeda, o allo de toda a vida, o puerro... Porque tomas allo. sí. E como o tomas? Quítolle o germen. Eso me dixeron. Claro. E Que seu que para repite, que non ¿no? repite, exactamente. E non freílo moito. O allo non debe de estar nunca dorado, que é verdade que está boísimo. Pero hai xente que o toma cru pola Tamén mañá. é moi bo. E se non queres que te repita tamén é moi bo gardalos en aceite, como as aceitunas. No, tú acabas de dicir que se lle quitas o xermolo de Sí, dentro, non. que non repite. Non, Eso está non ten demos- que repetir. non repite. Non repite. Vale. Non repite tanto. Tamén depende do teu estómago, claro. No, é que eu escoitei eso, tú non escoitaras eso, que se lle quitas o xermolo, non? Sí. E logo os puerros. Unha cousa, por exemplo, que é un remedio que non se utiliza xa nada, non se usa nada, é tapar as orellas. O sea, sobre todo aquí en Galicia, que temos sempre moito dor de osos, ti tapas as orellas e protexeste moitísimo, Sí, o que olles? E eu teño as miñas Pero orellas... pa dolor de huesos. Sí, sí. É que isto é moi ancestral. Pero é un remedio boísimo, boísimo. Tapar as orellas protexe... Pero en que se os basa oídos. ese principio? Conto cho. No. Claro. No, eu tapo as pero orellas. vamos, claro, isto é moi ancestral, é dicir, o vento frío entra sobre todo polos oídos. E os oídos, no noso corpo, os órganos teñen o seu tropismo, as súas vías de comunicación, Sí, que non? están entre eles. Sí, comunícase moitísimo e tal. E unha das vías que comunican cos osos é os oídos. Que me É traes verdade unos- isto. Ah, eso está moi Claro, bonito mira, eso, Esto,
O sea, isto é por reuma. Sí, de verdad. A ver, mira que ben estás. É verdade. É verdade, é verdade. Ti tomas eso cunha sopiña de polo, de osos de polo, con jengibre, e non te pos malo dos osos. E as rodillas non che doen. Pero eu estou vendo aí nas nosas gradas unhas señoras moi xoves tamén, porque aquí todos somos xoves, non? Son menos Luis Iglesias, sí, todo o mundo non. No, Luis Iglesias está fenomenal, pero imoslle preguntar tamén, porque eu quero saber as plantas que utilizaban os remedios que se utilizaban no seu pobo. Teño un micrófono por aquí? Non teño, bueno, vou igual. No, que o apunte nunha libreta e depois lémolo. Bueno, claro, pero... Espera que che deixamos o micro, Patri. Ah, Aí está. quen é? Aí está a señora que lle tocou a bombona de butano, aí Aquí, arriba. a señora que che... Veña, aquí. Veña. A ver, ti cando eras nova que facía o teu aboa para o frío? Abrigarse. Nada especial, non te acordas? Madre mía. Pois mira, a miña aboa calentaba sempre laurel. O laurel é moi bo tamén. Cuidado con eso, porque eu acordo aos vellos na miña casa sempre unha pota de auga botaban o eucalipto. As ramas de eucalipto para aspirar e dis que eso é venenoso, peligrosísimo. Claro, porque pode ser moi forte. Claro. Estas plantas teñen principios activos que depende da persoa, é verdade que poden ser moi fortes. Mira que moniña estou. O eucalipto é moi forte, hai xente que é moi sensible, iso é verdade. O propóleo, por exemplo, levar no bolso un spray de propóleo é moi bo tamén, porque cando notas a garganta un pouquiño así seca, botas o propóleo e xa está. Vou baixar, porque... No, que mira que sabía cousas a señora, Dale un claro, aplauso aí. é que... Ninguén nos quere contar un truco para o frío. Non teñen trucos para o frío, non queren. Están helados. Están helados. Sabes que pasa? O outro día que me dixo a min, que estuve grabando con Jesulín de Ubrique, que é unha persona de campo, Sí. que el sempre cando vía que podía coller resfriado ou así, que collía caldo de polo, Ve? caldo de polo quente, Eso sempre. e o ovo crudo, metíalle dentro o ovo Tamén. crudo, e remexía o caldo de polo, o caldo A ver, o ovo crudo- caldo de osos. Tampouco, pero... A ti o ovo crudo que pasa? Non, É que o ovo hai que cociñalo, porque se ti comes ovo moi habitualmente crudo, ten unha vitamina pois que non se absorbe, impide a absorción de outras Pois cousas. antes a xente maior eu tiña visto que lle mandaba. Sí, pero era un ovo. De todos os xeitos, o do eucalipto creo que lle quitas todo o malo que poida ter con tomillo. O tomillo é moi bo para o sistema inmune, é verdade. Entón, toda esa acidez que ten, para, por exemplo, para as vías respiratorias, Sí. se lle botas tomillo, Claro, porque ás veces cando mezclamos plantas unhas coas outras, efectivamente. é así, sí. Só acordos que botaban o eucalipto, as follas do eucalipto, Sí, sí, sí. e veña, metíanse así cunha toalla, Cunha Pero eso toalla. pode e ser moi veña aí, forte. está morto xente ali. Claro, é que é fortísimo. Por esa hora a xente maior lle quedou o rollo que lle gusta moito os caramelos de eucalipto. Sí. Sí. Tú daslle un... Pero mira que fortes son os caramelos de sí? eucalipto. Home, A mí non me gustan. a mí, por exemplo, non me senta moi ben o eucalipto. Porque Por eso esa, prefiro o laurel. sin decir marcas, esa crema que hai, esa pomada que hai, que é un bote verde con a tapa azul, sin decir marcas, Sí. que se botaba polo peito aos cativos, eso non valía para nada. Eso... Tú sabes de que che falo? Sí. Aquí Eso é botaban moi polo forte, peito. pero... Sí. Sí, a mí tamén. E iso valía para Que algo? eu son maior que a ti, Porque Roberto. facías así. Sí. Despexaba hasta Claro, o pero a recordo. min eso non me vía... Non, No, no. non, porque eu era asmática de pequena Claro. e non era moi forte para Porque hai mí. quen lle bota tamén unha cucharada dese produto na auga quente. E pois, Tamén. Sí. O mellor é beber quente. En inverno non se pode beber cousas frías. O importante para non poñerse malo en inverno é non perder o Non teu sei, calor. Tapar a cabeza. eu outro día tiña un pouco Tapar a cabeza, Eso dicía o os meu avó tamén, oídos, dice, os queres pés. ter quentes os pés, Claro. tapa a cabeza. Claro, porque a cabeza ten que estar quente. Quente, Por eso o sol non lle ven moi ben, Pero- porque eleva demasiado A temperatura. Luis, tú eres dos meus. Claro, porque, claro, estas cousas a xente non as toma moi en serio, Sí, sí. sabe? Pero é Eu- moi importante. outro día estaba así tal, dixe, vou probar unha cousa. E collín, auga tibia. A ver, Auga tibia. sí.
Moi ben. Unha pizca de pimenta, un pouco de cúrcuma. Sí. Sí. Tuve que ir comprala, que a cúrcuma na tienda. Claro, aquí que non... Unha pizca de pimenta, un pouco de cúrcuma, un medio limón e mel. Remixín todo, Sí. vaya asco No, máis grande. está boísimo. Estaba horrible, pasei o peor día da miña vida. Para que? Porque a auga tibia sabe moi mal. A mí me encanta. E por que vais facerme mellor tibia que fría? Porque fría contractura todos os músculos da tripa e baixa a temperatura do corpo. Ti por que lle pos cúrcuma e pimenta? Para elevar a temperatura do A cúrcuma corpo. xa tirei. A mí encanta, mi amor. Xa tirei antes Pois de hai que como can ou algo. A cúrcuma moi boa para os osos. No, por favor, non hagas gracias destas cousas, Por favor, Roberto. Logo, sabes, miña nai tiña unha receta que eran zapatillas ao forno. Oh, Ai, na miña casa quentes. metíanse tamén no forno, teñen ardido moitas. Claro. Por eso digo ao forno, Sí, porque sí, Os sí, pés sí. quentes. metía na cociña de leña, no forno da Claro. cociña de leña, esquecías de que meter as zapatillas. Claro. Pasaba na túa casa tamén, non? Na planta dos pés, soache a acupuntura? Home, as agullas, que che clavan as agullas, claro. Claro. Sí, sí, sí. Vale, pois xusto na planta do pé está o primeiro punto do meridiano de riñón. Por eso os pés fríos bloqueante moitísimo. Pois o outro día estuve aquí unha doutora e dixo que Doutora non... de verdad. No, dixo que non podías andar descalzo pola No, casa, no. que non pasaba nada. Dixo aquí No, a non estou de doutora acordo, dame igual. que podías andar descalzo, que por andar descalzo non collías gripe nin resfriado. Nin... No, a ver, é que iso é verdade, quero dicir, ti por andar descalzo non tes por que Non coller colles unha o- gripe. se un virus, claro, pero sí que baixa a temperatura do teu corpo, o teu sistema inmune ten que estar máis avispado, máis forte, tes que gastar máis enerxía nese sistema inmune e ao E aí te final, mataba. claro, te debilita. O que recomendaban eran paseos pola area mollada na praia. Sí, eso é polo, Onde se escoitaches supón... toda esa tontería? Bueno, en Para que inverno. De que a determinadas idades é do que Non, falas. pero sabes, non, pero é verdade, porque o carón, o sea, ao lado do mar, no monte, hai moitísimos electrones negativos. E os electrones negativos son moi bons para a salud. Por eso ti, cando estás ao Será, lado do mar... onde vives tú, onde vivo eu, hai jabalís. É o que hai. Bueno, pero tamén E son bons para a electrones, salud. No, pero é Que non verdade. teño máis tempo. Un aplauso para por favor. Patricia Pérez. No. Non te vayas, chamamos a Eva, sí. Home, por favor. No, non te vayas, que quero facer a mesma cousa. Un aplauso para Eva Iglesias. Eva, coge, toma. Toma. ¿Qué tal, Luis? ¿Cómo estás? Tú tomas algún, ¿Qué tal? algún remedio natural? ¿Eh? Algún remedio natural tomas pa gripe, pa No, non necesita nada. Non tomo Eva nada. está perfecta. Bueno, houve unha época que tomaba moitos... Estaba seguido metendo-me historias. Tes que probar Omega 3, calcio... Ah, pero eso Tes que probar a cúrcuma con agua tibia, deliciosa. No, prefiero no. De verdad, agua tibia. Como Luis Iglesias, seguramente un dos grandes seguramente non, seguro, un dos grandes dobladores deste país. Un pouco pioneiros tamén, non? Fostes dos- En Galicia sí. non? En Galicia sí. dos Hai 38 das anos. primeiras grandes voces. Que voz. Tú xa tiñas boa voz de pequeno ou non? Empezoume a cambiar aos 10 anos e un cura moi avispado díxome, porque quería cantar, fixen a proba para entrar nun coro e díxeme, ti da voz non vas vivir na vida, En serio? Acertou de pleno. E tú, se non fora pola tua voz, tú morrías de fame. Efectivamente, teria que traballar no banco ou ser alcalde de Río Torto. Ti, Luis, ti usas plantas para a voz, pois o erísimo, que é a planta do cantor, todo O eso. erísamo, a do cantante. E creo... Perdón, Sí, que? chamas o erísimo Erísimo, a planta do cantante, bueno, se hai chama. moitas sí. para... Hai unha De fe- planta que se chama planta do cantante. Sí, O do é cantor. boísima. Eu máis chamáballe bonita. cortisona. Pois non. Non. É Pero bueno, que é necesaria tamén. É un pouco que pasa, vamos poñer aquí dun Claro. filo, pero é un pouco que pasa cos caramelos de eucalipto ou de mentol. Se ti tes mala gorxa e tomas mentol ou eucaliptol, dormeche esa zona. Claro, seca. Entón ti forzas a larinxe Sí, que e máis fas forte. peor. E a cortisona fai eso, sirveche para aguantar. Pero hai unhas pastillas amarillas na farmacia que non tes mala garganta que che dan. Pero non é eucaliptol ni mentol. Pode ter un sabor a mentol, pero... É estrísil, Luis. Estrísil. Bueno, Estrísilis. Eso non vale para nada Sí, ese me tampouco. encanta. Sí, esa sí, Ese pero es un digo que caramelo. os caramelos típicos de mentol ou eucaliptol, cando tes mala gorxa non é o mellor. Hai
pastillas homeopáticas que son moi suaves e moi boas tamén. Eu cando facía hai moitos teatro, anos empecé a sí. tomar, dixéchelo antes, o das abellas. Erísimo. No, No, propóleo. o Propóleo a mí me encanta porque non estimula o sistema Tú inmune. proba a cúrcuma con auga tibia xa verás que... Eso é moi bo. Vamos facerlle! Antes de marchar, vamos a facer un cariño a Oliver Laxe, a toda a súa equipa, a Sirat, esa magnífica película feita desde Galicia, feita desde os Ancares, como ben di el, ata Hollywood, ata 2 nominacións aos Oscars. Sirat, Oliver Laxe. Pero como nós somos un programa de comedia e tú eres un grandísimo doblador e Eva Iglesias un día dixo aquí, non hai moito, dixeche a mí me gustaría facer doblajes destes de doblar cousas. Veña. Bueno, porque eu fago parvadas na casa. Vale, entón eu vou vos poñer Nos facemos e páganos. unha secuencia de Sirat, da película, sin facer spoiler ningún, para a xente que non veu, eu recomendo a vela porque é unha película que te sorprende, que non te deixa indiferente. Entón, vamos poñer unhas imaxes de Sirat, primeiro un, despois outro, pois facedes o que vos dé a gana. Primeiro enseñovola para que vexades o que é, vale? Vale. Vale, para que despois improvisedes algo. A secuencia é esta, unha secuencia que puñamos en bucle repetida, onde se lleve ao prota, a Sergi López, non? Sergi López, pois paseando polo deserto. Sergi López paseando polo deserto, un momento moi clave da película, onde está paseando polo deserto de Marrocos, vale? Luis, estás preparado? Veña, Sí. vou mirar para ali que eu... Veña, nada, non te preocupes, vale? Preparados? Tú, bueno, que che vai a ser? Luis Iglesias, adiante. Moito chove, moito chove, moito chove. 4 días sen chover e mira como estás. Con todo. Moi ben levado. Sí, señor. Oye, Coste que ese é moi galego, galego está. Como chove, como chove, como chove. Como pare 2 días, e non chove, xa non chove. Hai unha seca criminal. Sí, Xa, verdad? Eva Iglesias, estás preparada? Ah, é o mismo? Sí, o mismo, Venga, va. para diante. O cas outra, non cas outra. Non, como queiras. Teño outra, se queres, Veña, va. Teño outra moi chula, Que? Mira, gustar? no, mira primeiro. A ver. Mira primeiro. É dun programa dunhos compañeiros nosos. Mira as imaxes. Un programa que bota na televisión de Galicia polas mañás para facer... O que vamos a facer é elevar a cadeira apretando glúteos, collo aire, baixamos a cara abaixo e O apreto. noso compañeiro Edi. Pulso, como é pulso soltamos activo. cara arriba, cando vou hacia arriba, Son hacia ejercicios que hai. dentro, activando glúteos. Parece a pelota, parece que non, pero tamén E agora salvo a señora aí. Eu son a señora. Vale, veña. E Luis, tú fai de Edi e tú faz de señora, vale, Eva? Venga. Solta, vamos a ver. Podes facer unha voz dun personaje dos Vale, tú, se queres. perfecto. Veña. Dalle. Con este corpazo que teño, o único que me faltaba era ter a voz de Sylvester Stallone. Veña para arriba, veña para arriba, veña para baixo, veña para baixo. Ai, como me doen os cadrís. Nótase que son de Fisterra, tío. Sí, son de Fisterra. Veña para arriba. Ai, como os meus cadrís alaban, alaban. Ai, pois o chaval non está mal, Eu ao chaval ainda lle daba, ainda lle botaba un foguete. Que pasa que sempre ven ca chavala esa que non se deixa cadera? E non podo ver. Un grande Xeral Enrade e Luis Iglesias. Un aplauso para ele. Marchamos, ata mañá. Gracias por estar aí.